Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren nen lembrar. Ola, chámame Irina e a miña muller inspiradora foi a miña nai, porque aparte de criarme, enseñoume a vivir, educar e estar preparada para calquera cousa. Tamén enseñoume que os momentos difíciles pódense superar, e ela deu todo para que eu pudese estar a salvo. Deume un sitio para aprender e deume a súa mellor sorrisa. Ola, bons días, chamame Jessica Hermida Touceda, teño 13 anos e a min inspirame a miña mellor amiga Lucía porque axudoume moito a cambiar e é unha muller moi forte e moi valente. Ola, chamame Neve e hoxe vou falar da muller que me inspira, que é miña nai. Ela, dende sempre, basicamente, foi moi traballadora e, bueno, xa estando en España foi estudar fora, foi a Italia e a Suecia, que eso tes que ter unha gran capacidade para adaptarte e ademais de que en Italia estivo traballando para manterse, estaba cun salario moi baixo, tiña que traballar moi duro e logo estando en España ela traballa en logística internacional, que tamén foi sempre unha loita porque é un ámbito principalmente de homes, así que sempre tivo que como que demostrar o doble para poder chegar aos mesmos sitios, aos mesmos postos de traballo que chegaría un home facilmente. Ela estando en España chegou a ter un nivel moi alto, pero logo mudouse a Nova Zelanda, no que bueno, tivo a ventaxa de que é branquiña, española, así que non lle veían como mal, pero España ten fama por ser como moi de festa, e entón non lle tomaban en serio, e basicamente ela intentou demostrar o seu nivel, pero non foi capaz e tivo que empezar todo desde cero. Estando ali 7 anos tivo que traballar en 4 empresas diferentes para poder chegar onde estaba cando estaba en España. Ademais de que os últimos anos, estando en Nova Zelanda, formou a súa propia empresa chamada Única, que distribuía unhas esponxas naturais a todo Nova Zelanda e Australia. Agora, como en Silleda non hai moito sitio onde traballar en logística internacional, está estudando moito para intentar sacar as oposicións, porque ela, aínda que ten un nivel moi alto, aquí non atopa traballo, e eso, sempre foi moi traballadora e tivo moitas situacións nas que tivo que traballar moi duro, pero sempre consigue o que quere, porque ela exixe de si mesma. Ola, son Valeria e vou falar dunha muller que me inspira, como é a miña avoa. Naceu o 1 de xaneiro de 1943 en Botos, Lalín, e era a penúltima de 10 irmáns, e cando ela tiña só 13 anos, seu pai faleceu, polo que todos os irmáns e súa nai tiveron que traballar para sacar a familia adiante, e polo que desde moi pequena estuvo traballando no campo. Con só 18 anos, 20, en 1963, xunto cunha prima, foi a Francia para intentar topar traballo. Non sabía apenas nada do idioma, menos unhas cantas palabras, e non tiña moita idea do que iba a topar ali, polo que a chegada foi bastante difícil, sobre todo o primeiro día. Unha vez ali, adaptouse moi ben, colleu o idioma moi rapidamente, botou traballando, limpiando e coidando dunha casa e cociñando durante uns 8 meses, ata que tivo que regresar a Lalín pola morte da súa nai. Un pouco máis tarde volveu, levando esta vez con ela a unhas cantas irmás, e ali botou uns 3 anos, onde traballou en distintos lugares, a veces incluso en 3 casas á vez.
Bueno, en 1970 casou e mudouse a Holanda, onde tivo o seu primeiro fillo, e ali votou hasta o ano 2000, onde regresou a Lalín para instalarse definitivamente despois de estar traballando durante 30 anos para unha importante empresa en Holanda. É unha das persoas máis valentes que conozco, porque hai que ser moi valente para con só 20 anos irte a un país do que non conoces o idioma, nin as costumbres, nin siquiera te imaginas como pode ser, e chegar ali e traballar, adaptarte ben e traballar tan duro durante tantos anos, polo que para mí sempre será unha gran inspiración. Ola, chámame Ana, é unha persoa que me inspira, sería a miña avoa, porque parece unha persoa super traballadora e que por moitas cousas que pasen sempre está de bo humor. Son Irea Sánchez Fernández e a muller que me inspira é miña nai, xa que me parece moi valente e moi forte por todo o que pasou, e tamén agradezco moito os valores que me inculcou. Ola, eu son Carme e a muller pola que me sinto inspirada é por miña avoa Esther. Ela desde que é moi pequena, como me ten contado, pois axudou moito na casa para sacar a familia adiante. E bueno, ainda que agora está retirada, pois sempre está procurando o mellor para a familia e sempre fai, bueno, comidas riquísimas cando nos xuntamos todos xuntos. Sempre está mirando polos seus netos e polos seus fillos. Entón, bueno, eu estou inspirada por ela porque me parece unha muller de moi bo corazón e que sempre intenta o mellor para nós e que esteamos ben. Eu chamo Mencía e sinto-me inspirada por Celia Rivas, pioneira en ser condutora de camións. Ela admiraba o traballo que facía seu pai no taller mecánico cos coches e o seu soño era dedicarse a eso. Cando ela presentou esta idea a seu irmán, deuse conta de que existían certos límites que as mulleres non podían pasar. Finalmente, ela, con 20 anos, logrou romper con eses prexuicios e acabou dedicándose ao que realmente quería, condutora de camións. Eu son Lía e a min inspírame a bióloga Lynn Margulis pola súa hipótese da teoría da endosimbiose, que supuxo unha revolución no campo da bioloxía moderna. Son Sabela e a miña inspiración é Sara García Alonso, que é unha muller que naceu en León e estudiou en León e, pois, a pesar de non ter ningún tipo de formación en astronomía previa, pois pasou de ser investigadora biomédica a unha astronauta da reserva da ESA. E parece unha muller moi admirable e que para min é toda unha inspiración. Ola, chamome Elena e a miña inspiración é a miña avoa, posto que nunha época onde as mulleres non tiñan tantas facilidades para estudar, convertiuse nunha gran profesora e, por suposto, nunha gran avoa. Así que inspírame a ser como ela algún día. Hola, soy Ariadna y voy a hablar sobre mi abuela. Las abuelas son faros de amor, sabiduría y fortaleza. En el día de hoy, el Día de la Mujer, honro a mi abuela como un ejemplo de lucha, ternura y fortaleza. Su vida fue una entrega de sacrificio, de historias contadas, de voz dulce y de manos que han tejido en cada gesto. Mi abuela es una mujer con paciencia y valentía que ha construido un legado de amor, transmitiendo valores que perduran tiempo. Sus abrazos son refugio, sus palabras consejo y sus miradas de puro amor verdadero. Hoy celebramos porque su vida es inspiración y su presencia es un regalo que ilumina generaciones. Mi abuela fue madre por primera vez a sus 20 años y con 24 ya tenía sus 4 hijos. Y volvió a ser madre a los 60, de sus 8 nietos. Boas, son Marta Elena Aguirre Fernández e son profesora de Física e Química no IES Pintor Colmeiro. A min, a medida científica que máis me inspirou, evidentemente, foi Marie Curie. Pero se nos referimos a que me inspiraría na miña vida propia, teño que decir que é miña nai. Por qué? Porque ela foi quen me ensinou a loitar polo que máis me gusta, a pesar de todas as trabas que te poidas atopar. Por lo tanto, a min gustaríame dedicarlle este 8 de marzo a miña nai. Ben, o meu nome é Tamara Varela, son profesora de lingua castelá aquí no Pintor Colmeiro. E a persoa, bueno, para lle, obviamente, elixir unha persoa, unha muller que me inspire é algo difícil. Quizás se penso na persoa principal, sempre pensaría na figura da miña nai. Creo que é algo que outras mulleres compartirían, porque sempre é a persoa que está aí dende o comezo e ao final, pois, o teu camiño pois lévate a tomar decisións moitas veces influenciadas por esa persoa, non? Pero despois dinlle voltas e pensando pois na actualidade unha muller que sigo e que moitas veces pois agora que eu son nai tamén teño menos tempo pois a mellor para ler e demais, sigo unha ilustradora que se chama Lola Vendetta
que ten textos moi breves, e ademais gustaba moito despois ver os comentarios que se producen a partir desas ilustracións, porque se xeranse diferentes debates. E esta ilustradora, que ten a mesma idade que a min, xa recibiu moitos premios por as súas ilustracións, crea pois debates a partir de esas ilustracións sobre o empoderamento do feminismo, ou como a partir de reflexión de esas ilustracións que representan pois elementos da vida cotiá, pois xera ese tipo de debates que me parecen moi interesantes e bueno, pois creo, non sei como cheguei a coñecela, a verdade non lembro, pero o que sí que sei é que dende o momento en que a coñecín, pois a sigo, creo que non me perdín ningunha das súas ilustracións e ningún dos seus libros que tamén publicou recentemente. Ola, o meu nome é Nati Dieguez, e son profe de Lingua e Literatura aquí no Pintor Colmeiro, en Silleda. E que mulleres teria a dicir o que me inspira? Pois é difícil quedarse cunha soa, non? Así a muller pois canónica de referencia que temos todas as mulleres galegas en mente pode ser Rosalía de Castro como unha muller inspiradora, unha pioneira no seu mundo, nun pensamento moi avanzado para a súa época, pero en xeral, se teño que escoller unha figura femenina que inspire, eu diría casi que son as aboas, como esas mulleres que quedan aí ano tras ano, vida tras vida, a pesar de que estean ou de que non estean, as aboas como esa esencia das mulleres galegas e das mulleres que loitan por e para o resto da familia e tamén por e para o resto das mulleres, inda que a veces en silencio ou en segundo plano. Eu son Tamara e a muller que me inspira é miña nai, que como moitas outras ten un traballo remunerado fora da casa e logo ten outro na súa casa coidándonos a todos e a todas, un traballo que dedica moito tempo e que fai con moita paixón e moita enerxía. Bo día, eu son Maxa Álvarez, son profe de inglés no Instituto IES Pintor Colmeiro e hoxe pedíronme que pensase, contase algo de mulleres que me inspiraron. Pero como non me deron un número exacto de mulleres, vou vos falar de 3, ou vou vos ler de 3. Unha é a miña avoa, Elisa Lobariñas, e as dúas irmáns, as miñas tías avoas. Elisa Lobariñas curoume un herpes con tinta negra. Dicíame que morotes tiña que recoller. Ensinoume o camiño da fonte, colleume as mans para coser un botón. Contoume historias de santos mentres eu choraba na igrexa, para lle sacar a rapaza o demo do corpo. Obrigoume a crer en Deus. Contaba a miña avoa Elisa que o día no que a súa nai deixou a casa de Lobariñas, dixo: marcho da Roseira para ir vivir a Silvareira, por ter que casar. Esa casa é hoxe ruína o noso nome, e a min faltanme as historias dos cuartos. Cantas cousas caben nunha soa casa na que non vivimos. O silencio do tempo son flores silvestres. Eu teño unha casa en ruínas que ten unha cerdeira alta dentro. Pronto abrirán as flores para vos, paxaros. A tía Teresa ten 93 anos. Aínda lle queda unha irmana arxentina. Ela cóntame cousas que non sei. Ponme pedriñas dentro e construe unha casa. Necesitamos un lugar. A tía Teresa ten unha mesa no patio, ao lado das gardenias, onde debullaba o millo a súa nai. Miña bisavoa Elisa xogou a brisca coa familia e limpou tirabeques. A tía Teresa puxo un pouco de xamón e pan na mesa. Contou que o tío Dámaso, cura de Lobariñas, perdeu a cabeza por caer do cabalo e tamén por unha muller. O tío Dámaso morreu en 1934 e está enterrado no cemiterio de Crecente. A tía Lola marchou para a Argentina con 29 anos e fala galego con acento arxentino. Traballou de costureira e era tan boa cosendo as botoeiras que lle encargaron un traballo finísimo. A Lola bordou as botoeiras do chaleco da boda de Maradona. Contárame miña avoa Elisa, que xa non está. A Lola era a primeira en coller os piollos e despois espiollábanse entre as 3. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron
da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren